No marco do Plan de Actuacións da Xunta de Galicia fronte aos posibles efectos das altas temperaturas sobre a saúde e segundo os datos enviados por Meteosalud e Meteogalicia, continúan as alertas por episodio de calor aínda que sen zonas en nivel vermello de risco. Así, están activadas as seguintes alertas por episodio de calor nas 4 provincias galegas. O nivel 2, que é o laranxa, afecta as zonas isoclimáticas da Mariña Lucense, centro de Lugo, montaña de Lugo e Valdeorras. O nivel 1, que é o amarelo, afecta as zonas isoclimáticas do noroeste da Coruña, interior da Coruña, sur de Lugo, noroeste de Ourense, Miño de Ourense, sur de Ourense, montaña de Ourense e interior de Pontevedra. Meteogalicia informa que a partir de hoxe mércores irase retirando a masa de aire cálido progresivamente, sendo onte, o martes, o día de temperaturas máis altas deste episodio. En canto á práctica deportiva, a Xunta, a través da Secretaría Xeral para o Deporte, determinou a suspensión da actividade federada e do programa Xogade no Exterior, agás os deportes náuticos e acuáticos federados entre as 12 da mañá e as 5 da tarde do mércores 24 de xuño nestas zonas afectadas. No caso de sufrir esgotamento ou un golpe de calor, recoméndase solicitar axuda médica urxente chamando o 061. Recorde que si ten parentes ou veciños que vivan sós, é convinte facerlles un seguimento especial estes días, co fin de comprobar que adoitan as medidas recomendadas e o seu estado de saúde é o habitual.